creo que fue una gran decisión, alcaldesa, presentar ao REACPON este proxecto. É a reforma da Casa da Xuventude para usos múltiples. Ten un orzamento importante, cerca de 500.000 euros. A Deputación vai aportar cerca de 414.000 e o Concello aportará 73.000. Se trata de un proxecto moi potente, dos que creo que son fundamentais para fixar poboación no territorio, vinculado ademais a cultura e a que as veciñas e os veciños teñan espacios para desenvolver actividades. É un plus económico que se traslada á calidade de vida, porque ao final, tal e como comentabas, nese edificio, na rehabilitación dese edificio, van a participar dende nenos, xente de mediana edade, xente maior, que tamén van a estar encantados de poder ver a xente xoven, moza, que eso dalle vida ao final, que é o que necesitamos, non? Na zona rural. Con esta reforma, esta Casa da Xuventude vais a converter nun centro de usos múltiples, con espacios, con actividades para toda a poboación.